somos unha potencia a nivel mundial desde o punto de vista do relato e da poesía, de todo tipo de literatura. A pouco que analicedes os poetas daredes vos conta de que non é que señan poetas, é que levaban un mundo inteiro que nos contaron. Xosé María Díaz Castro, por exemplo, do que só coñecíamos o libro de Nimbos, deixou unha obra inédita importantísima. Eu estremecínme, eu afeito a ler poesía pois todos os días, incluso a tentar escribir nela, pois quedei tolo con aqueles poemas, tolo. Tiñamos que facer un traballo, unha monografía musical sobre ele, e eu descubrín, dixen, bueno, pero é que non cabemos no país. É dicir, temos tanto contido que o continente que se queda pequeno. A min este poema que me presentou foi Manuel María. Nunha ocasión fixeron unha homenaxe a Xosé María Díaz Castro de Guitiriz. Nós viñamos de outro concerto e paramos ali, pois, para saudar, cantamos unhas cancións e tal, e me contou o Manuel, e dixo, pero ti non conoces este home? E dixo, pois non, que claro, bota tanto tempo en Madrid, e tal e cual, e en Pardiñas ven de vez en cando, e dice, ten un libro importantísimo, localiza un poema que se chama Penélope. E contoume Manuel, Penélope non é a Penélope dos Ulises. Eu vou vos contar máis ou menos o que ele me contou. Non é a Penélope dos Ulises, aunque é. Penélope foi aquela muller de Ulises que agardou 20 anos polo golfo do seu home que volvera das guerras. 20 anos. E dice, pero é que Ulises tiña que desquecer de noite o que pecía polo día para ter vagar e ter que facer. Eso que se chama alimentar a esperanza todos os días, non? Esa esperanza que non vemos, pero que temos necesidade de alimentar para non destruirnos nin vencernos. Comparou aquela Penélope que destecía de noite, que tecía de día, con Galicia, e entonces dixo que Galicia daba un paso adiante e outro atrás constantemente, e estábamos no mesmo sitio que hai séculos, sin ser quen de ser donos de nós, deixando que nos mangoneen, que nos manipulen, que nos gobernen. O único que podemos consentirnos é a anarquía de ser quen nos peta da gana na nosa intimidade. E algúns son usados como a nós, incluso nos escenarios e nos micrófonos. Dai que nos hallamos na galega, tampouco nos importa. Nin na galega, nin noutras. Hai tempo que, decímolo sempre, non traballamos a calderilla. É así, a ausencia de... Pois sí, é pena, porque os que andamos neste labor, pois xa sabemos que contamos co seu rexeitamento, que é importante, porque a nós, como decía a menina, a canción tamén nos afortece. Pero, bueno, danos pena de que con nós, toda esta literatura, toda esta poesía, todas estas cancións, que son un pequeno brillo da intensa luz que desprendía toda esta xente, pois que quede ninguneado en libros de texto que non amosan a poesía, nin os soños, nin son quen de relatar todas esas fantasías das que falamos hoxe aquí, por exemplo, nin de falar de poetas que siguen na loita, impertérritos constantemente, que non se destruen, Manuel María e moitos outros, Uxíos Novoneira, de todo tipo. Eu admiraba moito a Luz, Cura Vázquez, porque cada vez que falaba con ela, pequeniña e gordecha, dicía, pero ti de onde sacas esa mala hostia que te pos os poemas? Iso náceme dentro. E poñías ese nervio que tamén tes ti, carai, e a flor eche de vez en cando, ese vinagre que levamos, que bueno, que é contagioso, afortunadamente. Pois eso, temos unha desgraza que nos pesa enriba unha lousa, que nos pesa desde hai tempo, e que nos teremos que librar. Aquela lenda do Pedregal de Irimia, eu sempre a conto porque é moi bonita, é unha das moitas lendas que se conta dali, e conta que aquel pedregal pois non é un acúmulo de pedras, aquelas pedras é o castigo divino das deusas que mandaron ali a penar a todos os povos de Galicia, a traballar ali, a penar, a sufrir a súa culpa,
a maior culpa que poden ter todos os povos. Perdón. E a maior culpa que poden ter todos os povos, o maior delito que poden cometer, é non quererse a si mesmos. Por eso están ali todas as pedras representando a todos os povos. Haberá unha pequena beira de Xoana tamén, por ali, penando a súa culpa. E algún día, pois, non podemos perder ese soño, seremos quen desfarelar todo aquilo e dar un paso adiante e ningún atrás. Un paso adiante e outro atrás, Galiza, que a tea dos teus sonhos non se move, a esperanza nos teus ollos espreguiza, paran os bois e chove. Navíos moi lonxianos Destrolla o sono mol como unha uva Pero ti envolves en sabas de Milano E o sono volves a escoitar a chuva Un paso adiante e outro atrás, Galiza, e a tea dos teus sonhos non se move, a esperanza nos teus ollos espreguiza, paran os bois que chove. Tragarán os camiños algún día a xente que levaron Deus é o mesmo. Suco vai, suco ven, Xesús María, E toda cousa de pagar seu desmo Desorbañando os prados como a sono O tempo vai de parga pastoriza Vais enterrando suco a suco outono Un paso adiante e outro atrás, Galiza un paso adiante e outro atrás, Galiza, E a tea dos teus sonhos non se move A esperanza nos teus ollos espreguiza Aran os bois e chove Aran os bois e chove